Hoxe falamos de ferramentas na primeira parte do programa a tarde. Ferramentas, utensilios variadas que empregamos na nosa casa ou que podemos empregar tamén na nosa finca ou na nosa horta. De feito, fuches ti, Iago, que comentou o mellor neste capítulo das ferramentas pode ter moito que dicir Nusca Chousa. Hola, Nusca, que tal? Como estás? Hola, que tal? Pois o mellor sí, perdín a primeira parte do programa. Moi mal, Nusca. Non podía, tiña que regar as leitugas. A primeira parte... Tiña que botar os meus mejunfos, claro, as patacas. Claro. Eran ferramentas máis ben pensadas para bricolaxe, para eses arrachos que temos que facer na casa. Os teus xa serían máis as túas ferramentas da horta. Bricolaje da horta, pois sería igual, unha lajoña, un ensino, un rastrillo, son bricolaje tamén. Claro, dependendo do que queiramos e a finca que teñamos, as ferramentas a empregar serán máis ou menos grandes. Pero imos ao noso, que che parece? Que temos tanta pregunta acumulada aquí, nos que a ver se ímos dando saída, sí? Veña. O Sisa dixo, prometo ser concisa e rapidísima. Veña, está xa pero bueno, o reloxo da area en funcionamento, Tic-tac, tic-tac, tic-tac. Dalle caña. Pois veña, imos comezar por unha consulta que nos mandan bastantes fotiños para ensinarlle a Nusca ben cal é o problema e ademais veñen acompañadas de dous audios que imos escoitar. Hola, meu nombre é Mónica, chamo de Pontevedra e acompaño unhas fotos con esta consulta. A semana pasada caí unha granizada importante aquí na zona e esta semana as plantas en general, as tomateiras, as berenjenas, os pimentos, incluso as fresas, mostraron unhas manchiñas que no primeiro momento pensei que eran, pois eso, dos golpes dos granizos contra as follas. Pero observando un pouquiño máis detenidamente, puden ver que iso solamente era nas follas baixas, polo que intuyo, sospecho que poida ser unha plaga. Gustaríame saber se Nusquiña me pode axudar con esta duda. Gracias, un saludo para todos. Nusquiña, chabona. Pero esperade que falta outra parte. Continuos, o sería o terceiro, o equisetum de forma intensiva, como nos indica Nusquiña nos seus vídeos. O que non sei é se estuve acertada, eso primeiro, e o segundo, se agora como teño que proceder, se teño que axudar o sustrato de alguna maneira, as plantas de alguna maneira, si debería reforzar, vigilar. Nada, estou nas vosas mans. Graciñas. Mar de dúbidas esta muller. Ti dirás, Nusquiña. Mira, Nusquiña, a ver, Antoniño, a mí tampouco me parecen golpes dos granizos, porque non son golpes de daño. O sea, estou casi segura que o tomate o que ten é alternaria, porque teñen unha forma moi característica as manchas, non? É por unha forma así como con necrosis no medio, é como se for unha diana. O sea, casi seguro alternaria. E ten toda a razón de que estean nas follas máis baixas, esa é unha pista moi importante, porque o origen da infección, deste tipo de infección, está no chan. E que a chuvia suele salpicar as primeiras follas, o sea, as que están máis cerca do chan, por eso son as primeiras máis afectadas, e son as que teñen como o contacto directo máis rápido co hongo, non? Estou segurísima que o ano pasado xa a tuvo no mesmo sitio, o que pasa que se non se dá conta, posiblemente sexa porque tiña moi pouquiño, pero é que se quedan no sitio dun ano para outro. O sea, tratamento que pode, para sacar as follas que están achegadas ao chan, retiralas, porque non son necesarias, non? Para facer a fotosíntesis xa están as de arriba. Eu hasta incluso lle diría que botara man de oxicloruro de cobre para poder alternar ca cola de cabalo, que como dixo, estálle botando xa, non? Pero estaría genial que lle axudara un pouquiño con oxicloruro de cobre, porque se van a complementar moi ben. E, sin embargo, da fresa, moi lonxe tamén de parecer un golpe de granizo, pareceme viruela, pero é que é unha cousa moi común, tanto nas fresas como nas acelgas tamén é moi común de ver, que son como unhas manchiñas redondas, violetas, con un cerquillo ao mellor un pouquiño máis anaranxado ou así, o sea, que é moi característico. E non lle vai a facer daño á planta, nin vai a afectarlle o seu crecimento, nin á fructificación. Entón, o das fresas, con retirarlle as follas que están manchadas, quitarlle as catixeiro ou así camam con pouquiño a pouco.
e deixar que o bo tempo, cando queira vir, que non sei se este ano se dignará a vir, pero en canto veña o calor, o da viruela da fresa desaparece el solo, que lle vai a volver a aparecer po ano, pero non é unha cousa que vai a afectarlle tanto como para terlle que botar algo. É de querer botarlle algo que lle axude con cola de cabalo. E nada máis, eu penso que o está facendo genial e que con estas dúas cousas que lle vai a ir moi ben. E outra cousa, por exemplo, si xa me di que só tuvo este ano, e si o tuvo ano pasado, eu valoraría en botar tricoderma. O sea, a tricoderma é un tipo de bacteria que se bota no chan para que combata ela sola o hongo que queda vivindo un ano tras outro no chan. E ao mellor estaría ben. Chámase tricoderma, escrito trichoderma, Garcianum. O sea, como si fora de raíces. Apelídase García? Sí, Garcianum, sí, pero latín, como García Marciano, algo así. Veña, ánimo. Pois veña, Mónica. con alegría, Mónica, e xa nos contarás para a seguinte misiva. Temos máis, Iago? Temos máis, nesta ocasión tamén outro audio que ven acompañado de 3 imaxes, pero escoitamos primeiro o audio. Boas tardes. Teño estes pepinos con oidio, os outros dous non teño moita idea. Entonces, bueno, ao final o do oidio arranqueino e os outros dous botelle cola de cabalo e estou, bueno, quitei así algunha folla e estou esperando a ver que pasa, se non os teño que arrancar tamén. Gracias. Que lle dicimos sobre os cogombros, os pepinos? Sí, mira, foi unha pena que arrancase o que tiña o oidio, porque realmente o oidio é casi dos mellores hongos de controlar, porque instálase na folla, é verdad, pero non daña interiormente á planta, e se conseguimos mantelo a raya e quitarlle as follas máis afectadas, as follas novas virán sanas. O sea, foi unha pena que o arrancase. O que me extraña que teña oidio neste tempo, porque o oidio é máis de tempo como máis a finales de verán, sabes? Cando xa a planta vai como máis débil, hai moitísima humedad e aínda quedan residuos de calor tanto na terra como no ambiente. É que agora estamos tendo un tempo tan raro e tan cativo, a non ser que ao millor os teñan, non sei, en bafo, quero dicir, ou con plantas moi altas encima, ou que os teñan nun invernadero, cun cuberto, non sei, extrañame, pero bueno, agora está arrancado, non lle hai que facer. E o seguinte, os outros dous, que tampouco se ven unhas manchas moi agresivas, pero que penso que pode ser o principio de mildio. Si está botando cola de cabalo, está o facendo genial, pero eu diría 6 días ou así, ou unha vez á semana, leite enteiro, recordo sempre, a un 10% ou así, os reniños de bicarbonato potásico, para alterar o pH da planta sin dañala e que o hongo non acabe de instalarse. Eu penso que todo isto ven por culpa da humedad tan intensa que hai tanto no ambiente como na terra, que dicen este ano os hongos, cuidado. Pero tamén, que me estou acordando, un purín de ortigas estaría genial para reforzar a planta, e neste caso o purín podería botar como riego, sempre rebaixado tamén, se non podemos queimar a planta. Pero eso, cola de cabalo, leite Fernando e purín de ortigas para reforzar a planta. E vai a ir genial, segurísima. Pois que xa sorte e veña a probar estas novas consultas. Neste caso de Celi Extremaduro dende Amoedo, que nos di que ten uns problemas un problema máis ben coas cebolas. Teñen un becho nas raíces e polo medio do talo. É pequeno, branco e non se sabe ben onde está a cabeza. Pero descubrín que non só son as cebolas, senón que tamén os atopei dentro das bebidas do xirasol. Este ano parece que hai moita bechería, a ver, Nusca, se hai solución. Sí. Mira, o dato que nos dá é importantísimo desto de que non se sabe moi ben onde ten a cabeza, eso é un dato importante, porque o máis seguro, ao dicirme eso, é que se a mosca da cebola. O sea, a mosca da cebola que... Pero hai unha mosca para cada cousa. Non para cada cousa, pero sí que hai unha mosca que se chama Delia antigua,
antigua, que sí que comen as cebolas nos puerros, sí que pode comer, que lle gustan as cousas así fuertes. Pero mira, é unha mosca moi chiquitina, de uns 4 milímetros ou así, medio centímetro, e ten os olliños rojos, é moi característica. O que fai é poñer os ovos na base da cebola, e cando eclosionan, métese para dentro e come a cebola desde dentro. O sea, o que fan é pupar no chan. Seguro que os que estades así acostumbrados a andar na terra tendes visto unha especie como de, vou a dicir, como un grande arroz deste vaporizado, non o arroz bomba, pero o arroz vaporizado, así, dese tamañiño, color castaño, enterrado no chan. Bueno, pois, este é unha pupa desta mosca, así que ahora que a temos identificada, vamos a sacar o equipo de limpieza para que coma as pupas do chan. Eu recomendo sempre sacar a un par de jaliñas e cercalas no sitio onde está o problema, porque son as mellores. O sea, encóntranos rapidísimo, escarban e cómenos, e acabou o problema sin botar nin químicos nin nada, e ainda encima faslle un favorazo a elas porque están encantadas. Outra cousa, non se poden compostar esas plantas, aínda que estea moi podre, non botalas á composteira porque poden facer a pupa na composteira. En vez de facela na terra, falan na composteira, pero cando sean adultas van a voar para o sitio donde, o sea, que volven para o mismo sitio onde foron postas por súa nai, non? Eu recomendaría a Celi que non repita plantío de liliáceas, o sea, de alliáceas, nin de allos, nin de cebolas, nin de puerros, nese mismo sitio, sobralle que plantar. O sea, en 2 ou 3 anos que plante, pois non sei, repolo ou lechuga ou calquera outro cultivo que non teña nada que ver con allo, puerro ou cebola. Bueno, eu que sei, se persiste o problema moito, é verdad que hai un hongo que é patógeno para combatir a mosca, pero xa sería un pouco cando teñas un problema tocho. Pero eu penso que isto cunha rotación de cultivos, controlando de que non composte o sea, pesas que estean infectadas, que xa lle vai a ir ben. E sobre todo que poña ali un par de jaliñas no sitio, ali donde cando saque ora as cebolas. En plan destroya, ali as jaliñas. Un par de jaliñas, sí. Mira que remedio máis sinxelo e máis económico tamén ao mesmo tempo, verdade? Ademais de facerlles un favor ás propias galiñas, claro. As propias galiñas e a nós mismos, porque é un xeito moi natural. De todos os xeitos no verán inactívase. Se tuvera ahora cebolas plantadas no verán, ao millor vai ir ben, porque no verán pupan, non lle gusta moito o calor, o sea, están mellor con un clima máis temperado, máis fresquiño, húmedo, sabes? Entonces son moscas que vai a ter o problema ou na cebola que planta a finales de verán, para coller cedo, ou no tipo cebolleta que se planta no inverno para coller pois agora en febreiro, en marzo ou así en abril, sabes? Pero na cebola de verán seguro que nada vai a ter porque é un tipo de mosca que dorme. No verán, veranea. Deixamos a mosca, deixamos este problema que nos comentou a nosa amiga e imos con máis consultas que chegaron a tarde. Imos cos allos, porque é a seguinte consulta de Pilar González que nos envía 2 fotografías e di: os allos elefantes son os baixiños, os normais están delgados, pero son altos. Non sei se lles falta fertilizante ou que, Nuska. Mira, neste caso agradezo moitísimo a cantidad de fotos que me mandou, porque me axudan moito a ver o problema no momento, non? A verdade é que se ven bastante débiles e pálidos, todos, en general. Eu non creo que recolla moito este ano, non? Pero bueno, os problemas que eu vexo nas fotos, ampliando ben, vexo demasiada materia orgánica no chan a medio descompoñer, posiblemente dun compost que estaba pois inmaduro ou sin acabar de facer ou así, porque se ven demasiados como cachos de cousas, residuos e así, non? Os allos non necesitan apenas nutrientes, porque só teño dito, os allos poderos plantar despois de plantar, de recoller, por exemplo, os tomates, as patacas ou o millo, porque sin botar casi nada, porque xa solo cos fertilizantes que lle quedou residual xa lle chegaría. Entón, un exceso de nutrientes pode facer o efecto contrario ao que estamos esperando, sabes? Se abono máis será millor. Non, no caso dos allos non vai a ser millor. Porque se ven tamén cachiños grandes como a de paus, de carbón queimado,
tampouco é moi bo para eles, sabes? E sobre todo vexo demasiada vegetación rodeando o que é o tallo das plantas, o sea, moi grandes de arredor. E isto impide unha boa aireación e un correcto desarrollo do que é a planta. Bueno, eso, moitas raíces xuntas de tantas plantas non deixan que o chan drene ben, como lle fai falta aos allos que necesitan estar aínda como se fora nun pedestal, non? Nun talliño un pouco levantado, que drene ben, que non haxa unha humedad constante, porque todo isto vai a facer que o bulbo non desarrolle, quede pequeniño, quede débil. Entón, eu o que lle teño é consellos para o ano que ven, porque desta penso que non vai a ser capaz de recuperalos máis que nada porque xa casi van a estar para recoller. O tallo elevado, hai no que levantar. Boa aireación, o sea, nada de poñer plantas grandísimas arredor. A terra ten que ser soltiña e drenada, e sin botarlle esterco, digamos, nin abonos. Chégalle como estea a terra. Non quere competir con ninguna planta, así que non poñas ao lado plantas, sobre todo que enraísen moito, porque o allo ten que desarrollar o bulbo, e o bulbo desarrollase no chan donde están as raíces das plantas. Entonces hai no que deixar solas. Todo isto para o ano porque non hai margen de corrección. Pero po ano sí. Pois anticipémonos, se podemos, verdade? Pois fagamos todo o posible para evitar problemas no futuro inmediato. Temos aínda consultas por aí, Iago? Sí, esta consulta comeza, é unha tontería, pero facíame gracia comentalo. Resulta que comeza dicindo que é unha maravilla ter a Nusca como referencia galega de hortelar. E outro día, mentras revisaba eu as consultas, claro, eu pareime nesta palabra, hortelar, que Nusca utiliza moitísimo. E dixen, eu vou a buscar. E resulta que non hai dicionario que a recolla. Pero que pasa? Que me dis? Sí, pero ese tipo en Google, hortelar, que che aparecen? A metade das referencias son o Instagram de Nusca, a charlas de Nusca, e dixen eu, a Nusca acuña palabras tamén. Hai que facer unha proposta á Academia Galega para que incluya o hortelar. Mira, na miña cabeza sona tan básico e sona tan ben. Sí. Que é a primeira noticia que teño de que hortelar non existe, entonces non, vou a propoñer pues para veña, o ano como palabra. Sí, que me dis que non existe. Bueno, pois na miña horta hortélase. Pois na horta de Nusca hortelas e cada xoves aquí na Radio Galega tamén se hortela. Como a persoa que nos manda a seguinte consulta dende Vigo, que nos di: a miña filla Carliña, dime que lle preguntemos hoxe a Nusca se faremos ben plantando melóns amarelos, pel de sapo e sandías todo xunto e no mesmo espazo, ou se polinizarán mal, Nusca, ti dirás? Mira, perdón. Primeiro teño que destacar que Carliña é a miña afillada virtual que me sigue con 5 aniños no meu canal de YouTube, mira os meus vídeos e tolea a seus pais para poñer a horta como a Nusca, así que mandolle un bico moi grande a Carliña. Segundo, non vai a ter problemas porque son da mesma familia pero son de distinto género, o sea, a polinización cruzada sería entre diferentes melóns ou diferentes sandías, o sea, si plantas dúas sandías diferentes, o sea, unha sandía blanca e unha sandía roja, sí que pode haber polinización cruzada. Pero neste caso, o melón ca sandía é como se falásemos de que un gato e un can son da mesma clase, pero son de familias diferentes, o sea, un é felino e outro é canino, sabes? Non se cruzan, non teñen compatibilidade genética. Solo nos dibujos animados da Gallega que hai aquela serie de gato-can. Sí. Solo aí. Pero nada, si planta as dúas clases diferentes de sandías, o sea, de sandía e de melón, non tería problema. O sea, sandía e melón non tería problema. Si planta dúas diferentes, tampouco tería problema ese mismo ano. Solo tería problema para o ano que ven si garda esa semente, porque recórdovos que o cruce, o sea, o que é a polinización, é para formar a nova semente do ano que ven. Si hai un cruce está nesa semente, non nese fruto. Entonces este ano tería os frutos ben e o problema sería se garda a semente po ano que ven, que en vez de salirlle unha sandía roja que foi o que gardou, salidalle, pois, a saber que foi o que se cruzou. Eu penso que quedou ben entendido, o sea, que non vai a ter problema ningún. Carliña planta melóns e sandías, que sin problema, e cando sean grandes, invítasnos a todos a merendar.
Pois invitados que nos consideramos. Se vexo que tes aí unha consulta con moito despliegue de fotos. Si, Iago. unha consulta destas. Ai, agora non me sai, como lle chamamos aquí? Racimo. Racimo, ves? Hoxe non me Esa saía. pregunta é múltiples preguntas. Sí. Dignos, te teño varias camelias e dúas están un pouco desanimadas. Mándoche foto a ver que opinas, a ver que lle podo botar. Mándanos 3 imaxes, despois mándanos 4 e dinos esta é unha, ou seja, referíndose ás 3 fotos anteriores, Sí. Esta é a outra, acompañada desas 4 fotiños que nos amosan como está. E iso, quere ver se están en bo estado, e tamén che queren consultar se outra planta da que nos envía fotiños está invadida por vechiños e formigas, e quere saber que lle botas, se xa bon potásico, por exemplo. Vale, mira, vamos a empezar polo das camelias. Encántame o das fotos porque ademais podo ver ben. Aquí eu son un pouco puñetera porque amplío a foto hasta que non me dá máis, sabes? Para poder ver o problema. Entón, o que vexo é en unha das camelias unha malísima gestión de poda. O sea, salen do chan como varios brotes a modo de arbusto e ten moitas ramas secas que hai que podar e sanear, que están secas. E despois non se pode, cando se poda unha rama, tela que podar como con máis decisión, porque o que fixo foi deixar como uns cañotos a 2/4 do chan, cañotos que non van a ningún lado, que non van a volver a brotar, e o único que fan é ser un foco de entrada de infección de hongos, de bacterias ou de virus. E despois está a outra planta, que é a que mandou tamén máis fotos, que está moi decolorida, e que ten como unha parte sin follas, e ampliando a foto, cheguín á parte de abaixo e fijínme que a ras do chan ten unha ferida grave, ten unha gravísima ferida con moi mal aspecto. O sea, posiblemente, penso eu, porque a min ás veces tamén me pasa cando estou cortando a erva, chalome, acércome moito e doulle co fío da máquina ao colo da planta, non? Do árbol. E iso, pouquinho a pouco, a mellor unha pequena ferida non fai nada, pero se eres como moi insistente dándolle sempre o mismo golpe, eu penso que ese é o principal problema que ten esa outra camelia, que de cortar a erva e dañalo moitas veces, que doulle esa ferida, e xusto onde está esa ferida, que se ve como unha pequena podredumbre, e a corteza dañada, está nesa zona o árbol, pois eso, decolorido, defoliado, está bastante mal. Entonces eu daríalle primeiro unha poda de saneamento, barrería o chan con un rastrillo hasta arrancar ben toda a erva para deixar o que é o colo limpo e sin nada de erva que lle impida unha boa circulación de aire, para airealo ben, e regaría con purín de ortiga tanto nas follas como no chan. Eso para reforzalo, porque non vexo que teña hongo, simplemente vexo que está moi debilitado. E eu de verdade empezaría con purín de ortigas, o sea, facer un purín de 1 kilo de ortigas en 10 litros de agua, e cando estea ben fermentado e desfeito, ao contrario, diluir unha parte de purín por 10 de agua, para que non sea demasiado fuerte. E tanto na planta como no chan intentaría sanear con purín de ortiga. E cando veño o bo tempo, despois si poderíamos falar de botarlle un pouquiño de humus de lombriz, de un compost ben madurado, para axudarlle un pouquiño máis. Pero o primeiro é sanear. Pois aí están os consellos, as recomendacións de Nuska. Imos chegar a 6:30. Como quedan un par de minutiños, queres que os aproveitemos nunha última consulta, Nuska? Sí, que nos dá tempo. Veña, pois a ver. A ver. Vamos alá. A seguinte consulta di o seguinte: esta varas en follas é o tomate de árbore ou tamarillo. Estivo moi bonito con follas grandes, pero desde este inverno parece que quere morrer. Agora puxen todo de arredor que nos ensinan estas fotiños. Antes estaba rodeado de outras plantas. Ten ano e medio aproximadamente. Mira, o tamarillo non é un árbol como un limoeiro, un masanceiro que pode durar ao mellor 20, 30 anos ou así. O tamarillo é un tipo de planta que se dura 5 ou 6 anos e tendo moi boas condicións, xa está ben, o sea, pode durar incluso 10 ou 12, pero é un árbol que non é moi fuerte porque xa ele é blandiño. Entón, ese que se ve nas fotos, eu nin o intentaría, o sea, arrancaría e volvería a plantar de semente, porque a semente do tamarillo en 1 ano e medio ou así xa está dando fruto outra vez.
E se lle vai ben, pois eso, que está grande de contado, en un par de anos teno igual de frondoso e de grande que tiña ese. Primeiro, o que máis lle afecta vai a ser o aire frío. Non lle ven ben. E o chan ten que ser moi drenado. O sea, que chova sí, que estea húmedo sí, pero que encharque agua nunca. Que máis? Eso, que cada 4 ou 5 anos que se acorde de plantar outro novo, porque ao mellor na zona onde está chega o inverno, fai moito frío, e co frío debilítase, e por eso lle pasa isto. E quedoume antes que me preguntastes unha planta que estaba invadida de bichiños, porque o teño apuntado e non contestín, da pregunta anterior. Bueno, eso, que como se ve nas fotos, sin duda ninguna, é pulgón. O sea, as formigas son unhas oportunistas e están aí pa comer o que o pulgón caja, ou a melasa, non? O sea, pero non van a dañar a planta. Así que xabón potásico ou vinagre blanco de limpieza diluído tamén a unha parte de vinagre por 10 de agua, ou macerado de allo. Pero, o sea, que insista porque a pulgón, e iso vai no a librar do pulgón con unha facilidade tremenda. O sea, está sana a planta, só ten pulgón. 6:30 da tarde, misión cumprida. Querías añadir algo máis, Iago? Sí, recordarlle aos ointes, como nos preguntaba a semana pasada unha delas, unha persoa que mandou unha das consultas, que podedes recuperar esta sección, se chegastes tarde ou queredes recuperar ese remedio para tomar boa nota, na galegaudio.gal, que aí temos o podcast de Nusca desta sección que se chama Na Horta. E tamén podedes coitar o programa da tarde enteiro se queredes revisitar algunha das entrevistas que fixemos hoxe. Ese non sendo así, en galegaudio.gal, aí está. En galegaudio.gal, ou se tedes baixada a aplicación da Galega Audio, tamén o tedes aí a vosa disposición no voso móvil. Quedamos para a semana que ven, Nusca, así? Quedamos para a semana que ven, vémonos. Pois que vaya ben. Un saúdo. Que vaya ben. Chao.